parar este saqueo. Temos que impedir que sigan desmantelando o estado do benestar. Temos que impedir que sigan saqueando a aqueles que menos favorecidos están na sociedade. A clase traballadora non é a culpable da crise económica, polo tanto, non podemos ser os que paguemos as súas consecuencias. Hai que continuar con unha mobilización social. Aí está a nosa forza, aí está o noso poder como clase traballadora. Compañeiras, hai que ir a un calendario de folgas xerais daqui a final de ano e temos que facer a primeira o antes posible, se é posible, en setembro, folga xeral, todos a rúa a defender o futuro noso e dos nosos fillos. Adiante, solidaridade! Folga, folga, folga!